Vinde para aquí rumorosas. Intentamos localizar galegos. Non te movas, Naxla, que estás perfectamente aí. Presento xa rumorosas a Xuxa. Elas teñen unha sección nas que, na que procuran cousas por internet. Chamámoslle todo o que ven na rede é peixe. Non? E entón, imos ver o peixe que atopastes esta semana, que lle chamamos como é isto? Fillos.org. Org. A páxina dos fillos de Galicia. Que pasa? Coñecíades fillos.org, non? Tedes que metervos. Tedes que entrar. Tedes que entrar a fixarvos o que pasa? Mira, imos aquí. Aquí? E que atopamos? O atopadoiro. O atopadoiro. Se queres atopar xente de Galicia que está fora ou queres ser atopado. Ajá. O meu ama que marchou por tabaco e non volveu, por exemplo, non? Quero buscar a Pepe Jarbullo. Vale. Como faz? Ti metes os datos, Pepe Jarbullo casou con non sei quen e logo foi a Cuba. Pero fixarvos que pon el emigrante, su hijo. Sus datos e los de el abuelo emigrante. E logo o atopadoiro fillos de Galicia, non se acaba de entender moi ben. Que máis hai? Ai, despois temos os fillos famosos de Galicia, os fillos célebres. E aquí é increíble, porque eles afirman que Cristóbal Colón era galego. Bueno, hai quen o afirma tamén, pero... Bueno, sí, pero atención a razón que dan para afirmar tal cousa, a pesar do desconcerto que hai sobre a orixe de Cristóbal Colón. Eles din que cando se foi entrevistar con reis católicos, que como lle notaron certo acento portugués, e a súa vez acento portugués, e parece un pouco acento galego, pois a la Cristóbal Colón é galego. E non sería porque como a reiña Isabel non se lavaba moito, igual con a máxima. non sei, tamén está Franco, por certo, que tamén xa me dei conta. Franco, non hai dúbida. Fraga é Maradona, pero eso... Maradona, pero como pode estar Maradona aquí? Hai que meter. E hai unha última cousa aquí. De fillos podemos ir a parcelaria.com, que é o mellor que se fixo. Parcelaria.com, non me digas que... non. Aquí podes comprar un pedaciño de Galicia por 380 euros. Ah, como vai la lín? 380, dá igual, todos, 380. É un bon mercado ortigueira, xa directamente. Pero é virtual. Ti compras un pedaciño, se tes unha casa rural, pois pues, a publicidade aí, moi ben. Fillos.org, unha páxina moi recomendable. Grazas, rumorosas, ese aplauso para vos por presentárnola.